¿Qué tal? ¿Cómo estáis, queridos celtistas? Bienvenidos a una edición especial del Bar Celeste. Retomamos aquí la actualidad del Celta en este parón mundialista. 14 han sido las jornadas que nos ha dejado esta primera parte de una temporada extraña. Extraña en muchos conceptos generales, pero en Casa Celta todavía más extraña, ¿vale? La vamos a analizar. Para empezar, os presento a mi socio, a mi mano derecha, al creador, al cofundador del Bar Celeste, que se encuentra pues en la otra orilla, en Estados Unidos, en Tennessee. Antón García Fernández. ¿Qué tal, Antón? Buenas tardes, noches o días, no sé. Pois para mí son máis tardes xa con moito frío e xa bastante escuras. Estou aquí no meu despacho na universidade en Martin, en Tennessee, preparado para falar deste Celta que non está tan ben como a min me gustaría. Pues evidentemente no está tan bien. Y hoy siempre nos gusta tener un invitado, ¿no? Y hoy lo tenemos, ¿vale? Y hoy además es un invitado, bueno, que hemos intentado traer ya hace tiempo. Sabemos que está en muchísimos proyectos a la vez. Lo seguimos en la Radio Galega todos los días. Tiene información de primera mano siempre. Es desde luego una fuente sin duda buenísima de información. Seguramente muchos de ustedes lo conozcan. Es Víctor López, periodista deportivo de la Radio Galega. Víctor, muy bienvenido al Bar Celeste. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Fer? Antón, ¿cómo estás? Pues muy bien, encantados de tenerte aquí, Víctor. Es la primera vez que vienes, ¿vale? Y como tal, vamos a hacerte la pregunta que hacemos siempre a los debutantes en el Bar Celeste, ¿no? La primera pregunta es más bien personal, ¿vale, Víctor? Es cómo recuerdas tú, pues, tus primeros días de, digamos, de camino por la senda celeste, ¿no? ¿Qué recuerdos tienes de esos primeros días como aficionado del Celta? Como aficionado, bueno, pues como aficionado a verdade é que custa un pouco de botar a vista tan atrás porque, claro, eu era moi cativo, lembro, probablemente estamos falando de finais dos anos 70, non? Cando empezo a ir a Balaídos, lembro que, bueno, meu pai morreu sendo moi pequeno, co cal levábame, pois, o avó dun veciño, éramos os dous cativos que nos levaba, pois, o avó ao fútbol, despois tamén o pai do meu veciño tamén, o sea, que fomos enganchando xeración tras xeración, pero mantendo de ir ao fútbol, non? E lembro, pois, aquel río antigo, non? Antes da remodelación do estadio para o Mundial do 82, non? Aquel Sí. que se enchoupaba normalmente cando chovía moito e que o Lagares era quen de, bueno, entrar no campo, incluso de inundar o campo, non? E de provocar incluso suspensións, non? De algúns partidos que non se puderon xogar por culpa de cando chovía, bueno, pois que sempre había problemas. Agora vemos que hai problemas, que moito se queixa o Celta, non? Desas inundacións do Lagares. Bueno, pois isto é algo histórico, non? O estadio foi feito onde foi feito e sempre hai este tipo de complicacións. Parece que as modernidades, ou cando menos a construcción moderna, non foi quen de evitar este problema, non? Que xa digo, xa se padecía na miña época como cativo. Eu, desde logo, pois lembro con moitísimo cariño aqueles comezos do Celta, ¿no? Que era un equipo ascensor, que ascendía, que o ano seguinte pues, estaba na segunda, que incluso pasou pola segunda B, sendo eu pequeno, non? E do cal, pois, teño grandísimos recordos, non? Sí que é certo que caí, era moi pequeno, pois, que tería 8 anos, 9, pero sí cando vas crecendo, vas entrando xa nesa idade xa adolescente, que es máis consciente, non? Evidentemente, nunca deixei de ir ao fútbol, todos os anos da miña vida sempre fun ao fútbol, e sí que, bueno, pois vas notando, non? Un pouco ese sentimento de celtismo que realmente está moi dentro de cada un de nós, non? Realmente eu síntome celtista desde que teño uso de razón, non? Pero, ademais, coincide unha cousa, que estou contando isto e ao mesmo tempo digo, esta é a parte como aficionado, pero é que Sí. a parte como xornalista empezou tan cedo que é difícil Separar, disociala, non? ¿no? Porque claro, con 16 anos é a primeira vez que eu viaxo acreditado a un partido do Celta, que é no ano Que 87, no ascenso do Celta en Sestao. moi novo. Era moi novo. De feito, aínda estaba pois, estudando o bacharelato, non? É dicir, que non estaba nin coa carreira feita, nin estudara absolutamente nada, aínda non chegara á universidade, pero, sen embargo, xa empezaba no mundo da radio, e daquela, pois, había unha cousa que se chamaba Radio Cadea Española, que foi anterior á Radio Nacional de España, antes da fusión, e, bueno, a primeira viaxe que fago, pois, no ano 87, con 16 anos, xa digo acreditado, pero daquela con
Colin Addison como adestrador do Celta, o Celta ascende nese día, e Javo Irureta como adestrador do Sestao. Esa foi a primeira viaxe que fixen, diría como xornalista, pero tamén como afeccionado, porque ao final houve un tren do ascenso, eu fui nese tren do ascenso, vivín todo o que eses afeccionados viviron naquele ascenso máxico do ano 87 en Sestao, non? Que agora vendo ademais o Sestao que nos pode tocar na Copa, vexo esa posibilidade, non, de voltar a ese campo das Llanas, non? A ese estadio tan maravilloso que ten, bueno, pois eu diría bueno, un ambiente especial, non? Así, recórdame un pouco así a eses campos antigos ingleses, non? Se algunha vez fichedes a vivir o fútbol inglés de preto, pois eu lembro pois estadios, non sei, como o antigo estadio do West Ham, eses estadios que tiñan, non? Que parece que todo cheira a fútbol, non? É algo maravilloso, non? Pois o campo do Sestao é un pouco esa sensación. E outro día non sei se viches algo das imaxes do partido co Racing, no que pasaron de rolda, pero pois é un pouco ese fútbol, non? Ese fútbol antigo que, evidentemente, agora o fútbol segue tendo pois moi bons ambientes, con estadios maravillosos e supermodernos, pero, bueno, se queres ver un pouco ese tema vintage, pois aí podes vivilo, non? Bueno, y hablando de la liga inglesa, Antón es muy aficionado de la liga inglesa, ¿verdad, Antón? Sí, bueno, de feito tive a oportunidade hai moito tempo de vivir un tempo en Sheffield, ali, pois, por iso son afeccionado do Sheffield Wednesday, porque fun a Hillsborough en moitas ocasións, bueno, gústame moito o fútbol inglés por moitas razóns. Eu preguntame, Víctor... O sea que segues a Carballal desde hai tempo, o sea... Sí, bueno, coñezo a Carballal dende hai tempo, polo menos de nome, non? Pero sí. Pero bueno... sí, pero digo por esa relación co Sheffield, non? Sí, claro, porque realmente unha cousa que na que estaba pensando cando estaba escoitando falar a Víctor é como se compaxina, Víctor, esas dúas facetas, non? O afeccionado xiareiro por unha banda e despois o xornalista. Como se compaxina a profesionalidade coa paixón polo equipo, non? Evidentemente vai gañando o profesional sobre o afeccionado, non? A medida que pasan os anos, non? Sobre todo porque, bueno, pues porque ti como profesional vas ter que cubrir todo tipo de equipos e incluso en situacións nas que o que se busca que sesas objetivo, non? E non vais a ter ese sentimento tan celtista, non? Senón que vas ter, bueno, pues se tiven que narrar un Celta Deportivo en moitas ocasións, evidentemente tratas de ser neutral na túa forma de facelo, non é fácil porque hai xente que dirá, bueno, pois digo unha cousa, que aquí en Vigo moitísimas veces acusáronme de deportivista, na Coruña o contrario, é dicir que realmente eso pasa en todas partes, non? Ao final, cando ti estás facendo o traballo, esqueces ese sentimento, esqueces un pouco esa paixón que tes, non? Por ese equipo, porque ti estás traballando, estás sendo un profesional nese momento, non? Agora, unha vez acaba o traballo, evidentemente, un ten as súas cores. Claro que as temos. Creo que todo profesional ten as súas cores. Outra cosa é que cando estás traballando, evidentemente, tes que deixalas fora. Pero iso pasa cos propios futbolistas, Cantos futbolistas eran desde pequenos, caso de Michel Salgado, por exemplo, que era barcelonista totalmente, que levaba a camisola posta todo o día e acabou sendo, pois, xogador do Real Madrid, ademais de un xogador, bandeira do Real Madrid, non? Bueno, pois estas cousas pasan, evidentemente, non? E ti, agora lle preguntas a Michel Salgado, supoño que só terá palabras de agradecemento e de cariño para o Real Madrid. E o caso de Raúl tamén, nese caso, non? O Atlético, o Real Madrid... o Atlético, pasa moito, non? Evidentemente, bueno, pois sí, era unha sensación, a mellor cando eran cativos, pois podían ter, pero que logo cando ti te convertes en profesional, aí queda a amarse. Por eso que me estaba preguntando Antón, gaña o profesional sobre o afeccionado, porque ao final, cando levas, como no meu caso, pois 35 anos seguindo o Celta dunha forma profesional ou, cando menos, traballando en medios de comunicación, ao final a visión é outra, non? É ben diferente da que podes ter como simplemente ser un afeccionado, non? De momento iso non me podo permitir. Cando poida deixar por completo de traballar nisto, seguro que voltarei a ser un afeccionado máis, estarei en Balaídos cada xornada, estando na bancada, que iso sí que o boto de menos,
botou moito de menos non poder estar na bancada. Pues yo ahora te voy a dar toda la libertad, Víctor, para que te sientas realmente como Víctor López, ¿vale? Porque lo que quiero decirte es, para empezar y abrir el melón, es si te preocupan estas primeras 14 jornadas del Celta, inicialmente, ¿no? Si te preocupan o estás tranquilo. Moito, preocúpame moito, pero non de agora, mira, vouche contar unha anécdota. Eu contábache antes que tamén teño unha vertente que é a de o xornalismo musical, non? E que fago programas de música, non? E teño contacto pois con moitos artistas. E un deles, pois, no pasado verán foi o propio C. Tangana, que estivo aquí en Vigo, bueno, o día do centenario do Celta, actuando, non? E puiden falar con el despois do que foi o concerto que deu en Vigo, e díxenlle: ímolo pasar mal, Tenos conta. E él decía, ti estás seguro, sabendo evidentemente que estás tan metido dentro, estás convencido disto, estamos falando da 23 de agosto. Sí, era verano, pleno verano, sí. Pois eu dixen, estou convencido de que ímolo pasar moi mal, porque o equipo non estaba ben feito, é a sensación que tiña, de que non se fixeran ben as cousas. Podemos buscar moitos culpables, pero eu realmente non me gusta sinalar a unha persoa ni a unha dirección en concreto, non? Creo que culpables son todos, non? É dicir, tanto o que estaba como adestrador Coudet, como a dirección deportiva, como o propio club, hai unha culpabilidade conxunta, para min, na que todos cometen erros, pero na que eu tiña a sensación de que se fixo unha mala confección do bloque, non? E que do que se estaba a dicir que era un equipo para incluso pelexar por Europa, eu non o vía. E vía carencias que, bueno, que non as estaba notando. E sobre todo unha, non? Esa da que falou Iago Aspas, non? Que o xogo onde ti tes que facer creación, do xogo do equipo onde realmente tes que estar inspirado, aí o Celta ten un problema. Ten un problema pola marcha de Brais, pola marcha de Denis, porque perdeu calidade, porque perdeu a xogadores ademais que estaban conxuntados, que iso non o podemos esquecer, que ademais, que iso tamén falaba Coudet moitas veces, que quizáis con tempo estes xogadores poden chegar a ser moito mellores do que agora mesmo parecen, pero necesitan ese tempo. Estamos falando de que houve moita variación, moitísima variación dentro do bloque, de xogadores importantes, desde o porteiro, centrais, xogadores organizadores do campo e dianteiros. Co cal son moitas variacións dun equipo nun mesmo ano. E por iso, para min, o Celta deste ano dábame tantas dúbidas antes de empezar. Vía que había futbolistas que viñan de moito tempo sen xogar, de non ter presencia nos seus equipos, de non ser importantes nos seus equipos. E iso normalmente leva un tempo de adaptación. Por aí estaba preocupado. Quizáis, agora facendo algúns pequenos retoques e tendo un pouco máis de tempo para traballar, bueno, pois o mellor equipo é quen de dar outra imaxe. Pero sí que notaba que nese inicio de temporada, por iso eu dicíalle iso a C. Tangana, creo que ímolo pasar moi mal. E realmente, pois, lamentablemente é así. O equipo está pasando moi mal e está nunha situación na que é preocupante, desde logo, a marcha que tivo nestas 14 xornadas primeiras. Eu estou moi de acordo, Víctor, co que dis, porque mesmo podemos dicir que aquí no Bar Celeste levamos comentando isto bastante tempo. Entón, xa dende o verán falamos disto, nas primeiras xornadas falamos disto tamén, pero tamén noutras tempadas, porque levamos 5 anos facendo o programa, 5 tempadas xa, e a min dame a sensación de que cada tempada o equipo está peor confeccionado. A min gustaríame, Víctor, preguntarche especificamente sobre iso. Como se pode explicar que a confección do plantel sexa tan deficiente ano tras ano? Porque eu penso que nun equipo de fútbol, que un clube de fútbol que non é realmente unha empresa típica, non? O deportivo ten que ir da man do económico. E a min dame a sensación de que o económico prima no Celta sobre o deportivo cando son dúas cousas que terían que ir da man, porque se o Celta baixara ou baixase a segunda división, pois habería problemas económicos tamén. Non é simplemente un problema deportivo. Como explicas ti
o traballo que, bueno, os que toman as decisións veñen facendo nos últimos anos, especificamente neste verán, no que o equipo, a min pareceme menos forte do que o era os anos anteriores. Pero non podemos decir que sexa porque o Celta non fixera un investimento. Sí nos anos anteriores, pero non neste ano. Non, por exemplo, no ano que trae a Denis da Santimina. Nese ano hai tamén un investimento, hai reforzos importantes, non? Aquí, por os últimos anos, pasou Rafinha, pasou Denis Suárez, pasou Santimina, pasaron xogadores que todo o mundo pensaba que eran xogadores importantes, non? A prezo de ouro, evidentemente. Como? A prezo de ouro, ademais, tamén. A prezo de ouro, sí, efectivamente, a prezo de ouro. Por iso digo que non é que non teñamos un investimento, senón que para mí o gran problema está, e dígolo desde hai tempo, nos cambios constantes de proxecto e de adestrador. Iso é, para min, unha das cousas que o Celta ten que arranxar dunha vez por todas, non? Dar eses bandazos en canto a cambios na dirección técnica e agora tamén, incluso, nun cambio na dirección deportiva, ao final non é algo bo para o club, non dá estabilidade. Entón, o Celta tivo demasiados adestradores nos últimos anos, para min. Ese é o gran problema, porque se ti analizas o proxecto que se lle dá a Fran Escribá, pois era un bo proxecto, pero non houve unha continuidade con Fran Escribá. Había moitas dúbidas sobre él cando consegue a salvación. E, sen embargo, o club decide mantelo no cargo, cando realmente non era un adestrador no que se tiña confianza. Despois, bueno, pois chegan máis trocos e máis, e cada vez non se entende moi ben eses trocos que se dan. Pero es curioso, Víctor, perdón, porque con Óscar pasa lo mismo y hace muy pocos días el presidente dice que con Óscar no había feeling. Y claro, no había feeling, pero se le da la confianza de empezar una temporada de cero. Claro. Exacto, non se entende. Por que se non había feeling non deciden xa... Por que se non había feeling con Coudet deciden continuar? Porque tampouco, aunque aínda que non o dixo, tampouco había feeling con Coudet. Despois do final da temporada pasada non había feeling. E, sen embargo, deciden continuar. Deciden continuar a pesar de que incluso o propio Coudet manda unha mensaxe de que como isto chega así, marcho. Que non podía marchar porque tiña 10 millóns de cláusula para poder marchar, pero era unha ameaza que o club entende perfectamente, non? Cando eu conto esa noticia, que evidentemente sae directamente do propio adestrador. E o propio adestrador, aínda que despois trata de manter a distancia sobre esa noticia, o caso é que no club sabían perfectamente de onde saía esa noticia. Por que? Que buscaba Coudet con iso? Buscaba dar un golpe sobre a mesa para que o club tivera unha reacción. Ben, poderemos entrar en debate de si hai ou non hai reacción en canto ás fichaxes que se lle fan. Porque Coudet fixo unha serie de peticións das que, bueno, algunhas non se cumpriron, pero outras sí. Outras sí que se cumpriron. Caso de Carlas Pérez, por exemplo, ou caso de Óscar, que sí son xogadores importantes de altos salarios que o club trae. Bueno, pois esos xogadores sí están no Celta e sí foron peticións de Coudet. Logo sí que é certo que unha das súas peticións principal, que era o dianteiro, que era Borja Mayoral, non se cumpre, a pesar de que se tentou, non se chega a un acordo con Borja Mayoral, e sí traen a un futbolista que ten moito futuro, pero que, evidentemente, necesita o que decía antes, necesita un período de adaptación, necesita un tempo, como é o caso de Larsen, non? Que pode ter unhas cualidades moi boas, pero que vai levar un tempo poder ver, bueno, pois ese máximo nivel de Larsen. E non son os 12 millóns que pagas agora mesmo, senón o que pode custar no futuro. Pero agora mesmo a realidade é que é un futbolista moi novo, que chega a unha liga moi diferente á holandesa e que, bueno, pois que vai ter un proceso de adaptación. E que hai que saber esperar con iso e hai que ter esa paciencia con iso. Pero claro, paciencia cando o equipo está como está e os goles non entran, a paciencia esgótase rápidamente, ¿no? Sí, aunque en ese caso que comentas de Larsen, yo creo que es curioso porque llegó muy justo, muy tarde, pero yo tengo la sensación de que es el que mejor se ha adaptado de todos los jugadores de la liga. Es verdad que le falta a lo mejor gol, pero lo que está aportando al equipo me parece extraordinario. Bueno, pero que o que estás dicindo non é unha cuestión menor, que falte o gol a un dianteiro que é o que ten que facer esa situación, que ten que aportar eses goles, non é unha cuestión menor. Evidentemente que sí que lle ves que se consultó moi rápido, que se asocia moi ben, pero necesita facer goles, porque ti se asinas un dianteiro para sustituir a Mina, é un pouco para que sexa
ese dianteiro que tamén faga goles como, bueno, como reparto con Iago, non todo pode recaer en Iago, non? E se a iso engades que os xogadores porque non hai que metelo todo en Larsen, se a iso engades que os xogadores, digamos, desa liña despois dos dianteiros, que tamén é unha liña onde normalmente eses futbolistas teñen que facer gol, bueno, se a iso engades que eses xogadores tampouco están vendo porta, o problema é grave, claro. E se a iso engades que a liña defensiva tampouco está funcionando porque tampouco ofrece seguridade, pois o problema é ainda máis grave, non? Sí, y hablabas antes de dos jugadores, perdón, Antón, Sí, que habían venido porque Coudet había querido, ¿vale? Carles Pérez y Óscar, que yo realmente no acabo de ver a ninguno de los dos realmente consolidados. Se está criticando mucho a otro jugador como es Franco Cervi, que entiendo que también vino porque Coudet quería, pero a mí me parece que Franco Cervi, dentro de sus limitaciones, está aportando mucho más que Óscar, que Carles Pérez, por ejemplo, ¿no? Entonces yo estoy viendo que sí, que son dos jugadores que venían con una vitola pues, de jugadores importantes, por ejemplo, Óscar Rodríguez, y resulta que su principal virtud, o es lo que yo entendía, que era el disparo, pues no está siendo su principal virtud, ¿no? Y al final lo ves un poco desaparecido. Carles Pérez, sí, ves que es un extremo que tiene ideas, pero no acaba de cuajar, más allá de que ayer, bueno, contra un equipo que era el equipo que era, hace lo que hace, pero yo creo que está en un nivel deficiente para lo Sí, que se pero espera de ellos. Fer, voltamos ao mesmo que te decía antes. Cantos minutos tivo Óscar a temporada pasada? Sí, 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 claro. Cantos minutos tivo Carlas Pérez a temporada pasada? Uh -huh. De que veñen? De ser un papel protagonista ou de ser un papel, claro. Sí. non diría secundario, terciario, case podríamos Sí. decir. Claro, eses xogadores agora teñen que ser protagonistas, agora teñen que ter un papel completamente diferente no Celta. Pois iso non é tan sinxelo, non funciona sempre a primeira, Sí, e sí. necesita un período de adaptación normal para eses futbolistas, que poden chegar a ser mellores do que agora mesmo parecen, seguro, porque, a ver, o Celta leva querendo fichar é unha petición de Coudet, pero como dixo o presidente cando chega a presentación a Óscar, Sí. leva anos querendo fichar a Sí. Óscar. Sí, Non é sí. novo que o Celta que irá traer a Óscar. Así que é un xogador no que o Celta levaba tempo seguindo e sabendo que era un xogador que creía que lle podía aportar moitas cousas. Bueno, pois este futbolista non respondeu de momento ás expectativas creadas. Por qué? Pois eu diría que porque precisamente o que te estou a decir, porque a temporada pasada, nos anos anteriores, el non ten este protagonismo, perde esa competitividade, perde ser ese futbolista con, bueno, con presencia e con protagonismo dentro dos seus equipos. Bueno, pois agora ten que recuperalo e a mellor resulta que no inicio de 2023 voltamos a ver aquela imaxe de Óscar, o mesmo de Carlas Pérez, que eu estaba convencido de que Carlas Pérez, de verdade que estaba convencido de que era unha boa aposta. A min é como cando chegou Denis Suárez, ou como cando chegou Santimina ou cando chegou o propio Sí, Rafinha, sí. incluso Que los podríamos dicir. principios fueron malos, sí, sí. Que cantas dúbidas ofreceu Denis, cantos apupos escoitou Denis, Sí, sí. e agora estamos falando de canto votamos de menos a Sí. Denis. Sí, sí. Pero lembremos o primeiro ano de Denis de volta a Vigo. Sí, É un sí. ano horrible. Por qué? Porque ven tamén de ser un futbolista con moi poucos minutos nos equipos nos que estaba, sen ter protagonismo onde estaba. Entón, leva tempo iso. Leva tempo. E a Deportiva leva tempo a asociación a unha idea futbolística. Sí. Que, bueno, por iso eu insisto no dos cambios de adestrador. Que agora pase o que pase con Carballal, creo que sería bo ter esa calma, ter esa paciencia, esperar a que Carballal, si ti pensas que é un bo adestrador, que eu creo que é un bo adestrador, o club ten que ter calma con isto. E non pode ser que agora chegue un mal resultado co Sevilla, esperemos que non, pero que non pode ser que agora chegue un mal resultado co Sevilla e xa estemos falando de que nos ofrece dúbidas ou que isto non vai ou isto pinta outra vez a Cardoso. Cardoso fixo moi bons resultados desde cando chegou. Moi bons, perdeu o primeiro partido, despois gaña 2 seguidos, empata un e tivo a mala sorte, a desgraza de que se lle mancou Iago e a partir de aí o equipo pois se desinflou. Pero incluso con Cardoso os resultados eran bons, empezan a ser malos cando chega o problema de Iago e a partir de aí todo de Cardoso era malo. Todo era malo. Por iso digo que calma, paciencia e se realmente crees que este adestrador é bo, confiemos en Carlos Carballal, que eu creo que é un adestrador que ten motivos o club para pensar. A min encanta a explicación que deu outro día Carlos Mourinho sobre por que asinan a Carlos Carballal. Encantoume esa explicación. Pero mantela, hai que mantela. Hai que seguir pensando así, pase o que pase cos próximos resultados.
ter confianza neste proxecto e non estar tan pendente de como van as cousas no primeiro día ou no segundo día. Porque se no primeiro ou segundo día as cousas, por desgraza, non funcionan, que facemos? Cambiamos todo de novo? Buscamos de novo outro director do proxecto, outro cambio de estilo? Iso é o que non pode ser. Pero Sí. precisamente a iso era o que iba eu anteriormente cando falaba da planificación deportiva. Porque a min dame a sensación, por exemplo, de que este verán saíron xogadores moi importantes e non se trouxeron outros para suplir a eses xogadores que saen que son importantes. E hai, ademais, cartos para facelo, non? A mí pareceme difícil pero hai un investimento feito, é dicir, Larsen son 12 millóns. Sí, sí. Swedberg son 5 millóns. Luca de la Torre, 2 millóns e pico. Mais, que o que non se conta, Carlas Pérez ou Óscar, tes que ver os salarios que teñen. Sí, sí, no, eu estou de acordo, pero que que son cifras astronómicas para o Celta. Pero que quero dicir que cando gastan eses cartos, non? E traen eses xogadores, moitos deles xogadores que non son, como ti dicías anteriormente, contrastados, que non teñen que non teñen non digo que non se san, bueno, no caso na Liga Española non teñen, quero dicir, vale. que non están adaptados á Liga Española, que teñen que ter ese período de adaptación, como ti dicías. Non digo que non se echen contrastados, efectivamente. Pero o que a mí sí me parece é que son xogadores que non chegan a igualar ou mellorar o que saiu. É difícil en moitos casos, pero eu vexo que o Celta non está a facer unha política de solidificar o equipo. Dá a sensación de que se traen xogadores que son xogadores de posible futuro para despois poder vendelos o mellor postor polos maiores cartos posibles. E dentro diso está a figura de Luís Campos, que eu non sei se ti sabes máis do que sei eu, que probablemente sí, pero eu sigo sin saber exactamente cal é o rol, o papel deste home dentro do organigrama do Celta. Bueno, mira, unha cosa sí que quero dicir. O primeiro que quería unha renovación profunda do equipo era o propio Coudet, Non pensedes que é só o club. O propio Coudet sabía que necesitaba unha renovación profunda ao equipo. Outra cousa é que, igual que sabía que iso era así, el tamén sabía que iso era perigoso, que necesitarían un tempo de adaptación eses futbolistas que viñeran. Pero el tamén quería unha renovación porque as primeiras sinais de alarma xa veñen da temporada pasada. Entón, el entende, hai que dar cambios, hai que facer cambios. Por qué? Porque el pensa, a miña mensaxe empeza a esgotar un pouco no xogador, non? Están escoitando sempre o mesmo, e se ti mantes os mesmos futbolistas durante todo o tempo, pois ao final esa mensaxe ao mellor non cala igual, non? Entón necesitas renovar un pouco o equipo. Renovar un pouco bastante, non? Porque estamos falando de que el en todo momento esperaba que se fixeran 8 cambios, cando menos, non? E 8 cambios son moitos cambios. Bueno, que pasa? Que logo hai que acertar con eses cambios e hai que ter paciencia con eles. Son dúas cousas que non son sinxelas, pero a segunda é máis fácil de ter, é dicir, a de ter paciencia. Entón ti dis, bueno, que esta remodelación non funcionou. O que non se mantén esa continuidade, non? Para dicir, bueno, non vamos tocar a isto. Non, pero que o propio adestrador quería tamén tocar, O propio adestrador tamén pedía eses trocos, Non é só o club. Tamén o adestrador sabía que era necesario trocar. Se marcha Araujo, pois marcha porque dis, bueno, cos cartos que me dá Araujo, podo asinar a outro central que veña con outro aire, que me dea outra tranquilidade. Que pasa? Que iso, pois, acertar niso tampouco é tan sinxelo, non? Segunda a opinión de Coudet, Unai era un futbolista que sí que era do seu agrado, non é un xogador que el diga quero a este, pero sí que era un xogador que di se é unha opción hai que traelo, e sí que había outras opcións que el pensaba que podían ser primeiras opcións, e a mellor pensaba que Unai tería o papel que logo acaba tendo Mingueza, non? E non sendo ese primeiro central que el pensaba traer. Pero de todos os xeitos, sí que había unha necesidade de renovación do equipo. O que pasa é que esa necesidade de renovación do equipo, cando tocas a puntas tan importantes e a futbolistas tan significativos, porque estás falando
Claro, de Brais Méndez e Denis Suárez. Claro, os dos escudeiros ofensivos do equipo. Estás falando do dianteiro que acompaña a Iago. Estás falando do porteiro. Estás falando dun central. Isto é a columna vertebral do equipo. Sí. E toda a columna vertebral trocada. Sí, sí. Iso cambiarlo en calquera equipo, en calquera, da igual que sexa o Celta, que sexa o Real Madrid. Vai ser algo complicado de que funcione de primeiras. Entón, ti dis, non está funcionando. Eu non sei se vai funcionar no futuro. O que sí digo é paciencia, porque, desde logo, sen paciencia va a ser imposible. Sí, yo quería introducir el tema más actual, ¿no? Lo más actual es ese partido de Copa recientemente terminado, ¿vale? Que el Celta ayer pues empezaba muy mal y terminaba muy bien. De todas maneras, a mí lo que me dejó ese partido es una preocupación profundísima, porque yo puedo entender que los jugadores estén desmotivados, pero no me valen las excusas para ver un partido en el cual hay un campo perfectamente, digamos, practicable, con 11 jugadores profesionales frente a un equipo que estaba 6 categorías por debajo. A mí la preocupación me viene, y además una preocupación superlativa, por la actitud y la aptitud. Yo hablaría de dos problemas fundamentales en cualquier trabajo. Y yo la actitud que vi del Celta y la aptitud con P que vi del Celta en el partido de ayer me preocupó muchísimo. Vale que se hicieron muchos cambios, pero me da igual. Yo creo que hay un espíritu que tiene que salir del propio jugador que me hace pensar que estos jugadores están, ayer lo decía entre mis amigos con Antón en el WhatsApp, o sea, parece que en vez de sangre tienen, no sé, morfina en las venas. Y eso me dejó muy preocupado porque, bueno, ya cuando vino el gol todavía más. Pero la sensación era muy mala, o sea, muy mala. De decir, ni siquiera, o sea, yo ayer pensaba, la culpa está claro que no era de Coudet, porque lo que estoy yo viendo aquí, no creo que Coudet quisiera esto. Entonces, yo quedé muy preocupado. Y ya cuando vino ese primer gol, todavía más. O sea, yo creo que ni siquiera un mes y medio puede ser suficiente para que el equipo cambie de cara. O sea, a mí el partido de ayer me dejó muy preocupado. Más allá del 1-6, o sea, yo lo de la primera parte y a lo mejor incluso la segunda, me pareció tremendamente alarmante, muy alarmante. Yo no sé si cualquiera de los dos puede, si quieres, Antón, empieza tú por comentarlo, pero a mí me dejó muy, muy preocupado. Yo nunca soy tan pesimista, pero lo que vi ayer contra un equipo que no es casi ni siquiera profesional, me dejó muy... O sea, de hecho es el emparejamiento, creo, más distante de todos los que ha habido en la Copa, lo decían los comentaristas, ¿no? Y claro, yo ante eso creo que hay muchísimo que trabajar y tanto que no sé si un mes y medio va a ser suficiente para conseguir que el equipo se recupere mínimamente y esté a un nivel aceptable para salvar la categoría, Antón. Eu deixo que opine primeiro Víctor, porque, sobre todo tamén porque tamén me gustaría preguntarlle, en base a iso que ti dis, cales coida el que van ser as diferenzas que imos ver no equipo, no xogo do equipo, no planteamento do equipo, agora que está Carlos Carballal no banquiño. Entón, prefiro que fale primeiro Víctor. Bueno, preocupación, a ver, facer lecturas deste partido tampouco creo que sexa o normal. O futbolista ante este tipo de rivais que sabe que é moi superior, a actitude coa que sae o campo evidentemente non foi a mellor, non? Quizáis por aí viñeron eses trocos inesperados. Sí, pero es que ni siquiera la mínima, es lo que digo, ¿no? Ni siquiera la mínima actitud, o sea, no vi eso, ¿no? Quizáis por aí os trocos do adestrador son un pouco unha chamada de atención ao resto do grupo, non? Que eu digo que quizáis ese troco, ese chamada de atención, claro, facela con rapaces é máis sinxelo que facela con futbolistas veteranos, pero realmente había xogadores veteráns que merecían o troco igual que calquera dos rapaces que saíu do campo, non? Porque o partido, evidentemente, con esa actitude non o podes enfrontar. Y además se estaba abusando de florituras, que es algo que también me estaba enfadando en la primera parte. Hablo de taconazos, diferentes regates que no tocaban en ese momento. No sé si era menosprecio o, entre comillas, una sobrada, ¿no? Es decir, no tocaba hacer eso, tocaba ponerse el mono de trabajo. Entonces es lo que me preocupa, sí, disculpa. Eu de todos xeitos non faría grandes lecturas dese partido. Igual que non las faría, que temos a tentación de facelas, do partido de Vallecas. Tampouco. Porque hai quen di, isto xa é un troco espectacular ou isto vai ser la liña de traballo de Carlos Carballal. Antes o que preguntaba Antón, non creo que esa vaya a ser la liña de Carlos Carballal, de feito... O preguntaba, porque non penso que por un partido, por dous partidos, por un terceiro partido contra un rival
pois de tanta diferenza de calidade e de categoría, pois non ten moito sentido tampouco pois ter unha idea do que vai ser Carballal, pero sí que algunhas cousas se poden ver na súa actitude no debuxo táctico que sobre todo no partido de Vallecas fixo sobre o terreo de xogo, non? En algunhas cousas sí, en outras non, porque el xa explicou, el non é de xogar con tres centrais, a pesar de que no Braga sí que sucedeu, el non é de xogar con tres centrais, e hai quen pensa, vai utilizar os tres centrais, e que é de tres centrais, non, el xa repetiu varias veces que non, e que máis, que el é de xogar con 4 na liña defensiva, non de xogar con 5. Unha cousa é que para o partido de Vallecas, pola situación especial dese encontro, pudera tirar man diso, que iso tamén fala ten unha riqueza táctica, é un adestrador que para min ten, sobre todo, é iso, que ten moitas variantes, que sabe cambiar os partidos, que é algo do que Celta ten que botar man, non? E estou convencido de que sigue algo que apunta, bueno, sí que escoiteis a falar diso, e sí, iso sí que é un bo apuntamento, non? Que sí que vai tratar de abrir máis o campo, seguro, do que facía Coudet, que sí que aproveitaba moitos laterais e, sen embargo, buscaba máis fútbol por dentro, cos interiores máis por dentro. Bueno, isto, seguro que un Carballal, aí vai haber un troco, vale? Que non vai ser iso así, pero sí que non, por exemplo, non vexo, igual que pasaba con Coudet no inicio, esta temporada non, porque colleu medo precisamente co equipo que tiña, colleu medo a facelo e utilizou moitas veces un dobre pivote defensivo. Iso Carballal non o vexo, é dicir, creo que, bueno, unha das probas é que no Sheffield Alex López actuou como pivote defensivo, un futbolista de moitísima calidade técnica, é dicir, que el trata de poñer xogadores con moi bo pé, trata de ser protagonista de telo balón, así que o que vimos en Vallecas para mí non é un espello do que realmente espero de Carballal, ni moitísimo menos, nin creo, estou convencido, polo que ademais dixo el, que sexa o que el quere. El quere outro tipo de fútbol, e quere un equipo protagonista, e quere un equipo que teña o balón, e quere un equipo técnicamente ben dotado. Pero nada que ver co que falamos. O que pasa que, claro, se o equipo leva 26 goles, se o equipo ten as baixas que tiña e a situación na que está, é lógico que trate de armalo, que trate de construir, dicindo, bueno, pues de primeiras, imos ser un pouco máis defensivos. Ese botar esa vista atrás, ese 0-0 de Vallecas desta temporada tampouco é tan diferente do 0-0 da temporada pasada, É verdade. Non é tan diferente. Se analizades un pouco o que sucedeu a temporada pasada en Vallecas, onde tampouco estivo o Iago de titular, onde tamén estivo Kevin como titular, e botado un ollo o 11 deste ano e o 11 da temporada pasada, e veredes que tampouco hai tantas diferenzas en canto a que o equipo de Vallecas de Coudet tamén tomou precaucións e tamén foi un pouco buscando se temos a portería cero, xa temos bastante gañado. E aínda así, con menos defensas dos que puso Carballal, a verdade é que o equipo de Coudet sufriu máis a temporada pasada, iso que o marcador ao final foi o mesmo. Quero dicir que eu estou convencido de que veremos un Carballal con mellor fútbol, con mellores condicións, con riqueza táctica bastante máis que a que tiña Coudet. Coudet sí que é certo que era moi esclavo quizáis do seu esquema, porque pensaba que era o mellor para o equipo, para os futbolistas que tiña, pero esos futbolistas trocaron. Claro. Ese é o tema. Que agora non tes a eses xogadores que tiña a temporada pasada. E seguramente con esos xogadores que tiña a temporada pasada, sí, era o mellor esquema posible. Con estes, pensar en que algún dos futbolistas que ten agora mesmo pode facer de Denis, complicado. Claro, porque Denis non está a xogar, está na bancada, claro. Claro, pensar en que algún deses xogadores pode facer de Brais, complicado. Quero dicir, que non tes os meus xogadores, por tanto, tes que variar. Tácticamente tens que facer outro tipo de equipo, e creo que iso Carballal, vendo desde fora, que leva xa un tempo seguindo o Celta, entendeu que tiña que dar unha serie de variacións ao que estaba propoñendo Coudet. E penso que con iso realmente, Víctor, respondes perfectamente a pregunta miña que facía, pois aproveitando o que comentaba Fernando anteriormente, o que agardabas deses cambios. Non que os cambios estean xa sobre o terreo de xogo e podan verse, senón o que ti pensabas que nun futuro poderemos ver con Carlos Carballal. Eu sei que tampouco tes moitísimo tempo, entón hai dúas preguntas que eu sí quero facerche antes de que teñas que sair.
Unha delas ten que ver coa canteira. Estou seguro de que é unha pregunta que che teñen feito moito, non? Pero o Celta, que é un equipo que fala tanto da canteira, gustaríame que falases un pouco, se podes, de como ves ti a relación que nestes intres ten o Celta coa súa canteira. Parecía que a relación da canteira coa canteira na época nestes anos de Coudet, pois se criticou moito a relación de Coudet coa canteira. Como ves ti que está a relación entre o Celta e a súa canteira? Porque ás veces dá a sensación de que o Celta B non é realmente unha canteira. Matizo unha cousa do tema de Coudet. El, cando lle facemos a primeira entrevista que concede, que lle dá precisamente a Radio Galega, a Televisión de Galicia, nesa entrevista contanos por fora que el mesmo é quen lle di ao club por que seguir facendo un equipo filial que non é un segundo equipo, senón que é outro equipo. Porque non era un segundo equipo, non funcionaba como segundo equipo. Canto é económicamente o que pode perder o Celta se o filial, o que nos conta Coudet, se o filial vais a segunda red? Canto podería supoñer non utilizar a futbolistas de fora e tirar dos xogadores da casa? E o club dita, non hai moita diferenza. Bueno, pois se non hai moita diferenza, apostemos por facer un segundo equipo, non por facer outro equipo. Porque ao final, o que lle pasou ao filial estes anos pasados é que o adestrador do filial tiña un equipo para competir que parecía que era completamente diferente, que ia por outro lado do primeiro equipo. Claro, podemos acusar disto a Coudet, pero ao final isto é unha decisión de club. Eu non acuso a Coudet diso, iso quero deixalo por tanto. No, pero sei que hai moitas críticas con respecto a isto sobre Coudet, pero, insisto, estas son decisións de club. Cando ti fas iso, é unha decisión de club. E de feito, agora as decisións, e xa con Coudet, estaban sendo de club. Se vai o outro xogador a convocatoria do primeiro equipo, é o club quen está a decidir. Non tantos adestradores. Cando estamos falando de futbolistas do segundo equipo. Entón, é o club o que di agora non vai Pablo Durán, agora non vai Veiga, agora sí. É lógico, isto pasou toda a vida, tampouco ten nada de extraño. Isto é como debería ser. E probablemente este Celta de este ano, este Celta B de este ano, para min, pois é o que realmente hai que facer para ter canteira. E se quere realmente sacar xogadores, é así. Porque é a única forma. Porque como saíron todos os xogadores que pois levamos tempo presumindo deles do primeiro equipo, como saíron se non foi así? Foi precisamente tirando man durante anos de xogadores da casa no teu filial e que logo chegaban ao primeiro equipo. Bueno, hai casos excepcionais que non chegaron a dar nin ese paso, pero a maior parte deles foi así. Bueno, pois isto que temos que ver, o que non podía ser é que no filial estivésemos con moitos partidos nos que había 8 xogadores de fora, de 11. Non? Eso era unha barbaridade. Por qué? Porque estabas facendo un equipo que non era segundo equipo, era outro club dentro do Celta. Para agora mesmo creo división se era posible, claro. Sí, por iso digo que claro, en segunda, por exemplo, sí que se tirou moitísimo máis da canteira, porque aí evidentemente por unha razón económica o club tuvo que facelo. Pero agora que non ten esa razón económica, é o momento no que ten que seguir apostando e, ademais, non pensar tanto na categoría do filial, senón en pensar en facer futbolistas para o primeiro equipo. Ese debe ser o cometido. Totalmente de acordo. Antón, querías hacer unha segunda pregunta, non, Sí, a segunda pregunta porque tamén eu vexo moito que nestes intres, pois, os equipos de fútbol, os clubes de fútbol, o Celta é un exemplo, pero moitos outros tamén, pois, tratan de controlar a información que sae do clube. Penso que máis sinxelo ás veces coas redes sociais dar esas primicias ao propio equipo, o propio clube, que xa semella que os xornalistas non teñen tanta importancia porque xa o equipo pode xestionar ese tipo de cousas. Entón, pensando niso, na presenza das redes sociais, Celta Media e todas esas cousas, as contas de Twitter, as contas de Facebook, ese tipo de cousas, como ves ti dende dentro, Víctor, a relación que existe entre a prensa viguesa e o Real Club Celta de Vigo como clube, como entidade?
Podería ser mellor, evidentemente. Podría ser mellor. Unha das cousas é bueno, pois un pouco a bunkerización que tivo o equipo nos últimos anos, que incluso pois a pandemia o único que fixo foi facer que se agrandara esa bunkerización, non? Realmente sería máis necesario, por iso Carballal gustoume moito o paso que deu no primeiro día de dicir que hai que tratar de abrir as portas, non? Abrir as portas á prensa, abrir as portas á afección. É algo que parece que Carballal observou desde fora. Ollo que Carballal ten a súa propia xente traballando de prensa para él e que toma datos de todo o que sucede, vale? De todo iso que estás a dicir, Antón, ten contacto de todo o que pasa nas redes sociais, toma nota absolutamente de todo, el ten informes diso, ten xente traballando para él, tomando notas de todo iso, cousa que xa reflicte o caso de que ten unha propia conta él en redes sociales, nas que É él moi tamén se fútbol expresa. inglés, xa que falabas antes, claro. Sí, bueno, pois él realmente ten un equipo traballando con esas cuestións. E o primeiro que lle din que hai que facer é abrir o Celta. Abrir o Celta, que é algo que non vai moi acorde co que o seu presidente, eu non diría o club, o seu presidente quere. Quero dicir, é máis o propio Carlos Mourinho que non é de tanta apertura. Por exemplo, eu non diferenciaría, por exemplo, da actitude que ten a súa filla. Marián é moitísimo máis aberta, con moitísima máis capacidade de atender a prensa, de entender as redes sociais, de escoitar o que di o afeccionado, pero a Carlos Mourinho iso costoulle sempre bastante máis, non? E quizáis por aí moitas das decisións que se toman, e ollo, foi un dos motivos de esa relación que se enfriou con Coudet. Precisamente que Coudet mandaba moitas mensaxes a través dos medios de comunicación, pedía moitas cousas nas que él consideraba que non se tiña que meter, e metíase en demasiados sardíns que para o presidente non tiña que por que facelo. Por iso isto de Carballal, ollo, que cando vin que tomaba ese tipo de decisións, digo, a ver como toma isto o presidente. A ver como toma isto o presidente, porque realmente é empezar por algo que tamén Coudet pretendeu na última etapa especialmente, non? E bueno, eu desde logo creo que Mourinho ten que entender que eses pasos hai que dalos. E ten que entender que iso é bo. E máis, eu creo que cada vez que fala Mourinho, o afeccionado entende mellor o presidente que cando está calado. Entón, ao final dar explicacións pódenche non gustar, pero é mellor solución que ese non dicir nada, non? No club que falta, iso sabe o club, o que falta é alguén que fale. Non hai un voceiro, non todo pode recaer no presidente. Non pode ser que todo pase porque Carlos Mourinho dé as rodas de prensa cada 2x3 para saber un pouco cal é a idea do club. Non fala o director xeral, non fala o director deportivo, o asesor deportivo, non fala ninguén máis que o adestrador e o presidente. Desde logo aí hai un problema, hai unha lagoa que non se entende. Saben que se necesita ese tipo de figura. Houve un novo departamento de comunicación no club, no que cando chegan pensan moito sobre isto e entenden que iso é necesario, pero non se dá o paso. E ese é un paso necesario tamén. Ese é un paso necesario, porque senón imos ter o mesmo problema, que todo vai recaer no adestrador, como pasou con Coudet, e que todo vai recaer no presidente. E ao final, aquí faltan máis voces dentro do Celta. Tamén moi de acordo, Víctor, moi de acordo. Antes de que te vayas, Víctor, que sabemos que tienes que ir ya, simplemente voy a lanzar la última pregunta, ¿vale? Es muy directa y muy clara. ¿Crees que llegará fuerte el Celta a un partido importante como el Sevilla? Yo creo que no va a llegar como debe llegar. ¿Tú qué crees? Pois non seas pesimista. Eu mira, eu mira, sí que creo que vai chegar ben. Mais, creo que este é un partido que se pode preparar moi ben, porque o Sevilla, primeiro, ten baixa xa polas sancións, que ten 3 xogadores fora. Ten un equipo con 10 xogadores no Mundial. O Celta ten 2. Bueno, tes moito máis tempo para preparar este partido do que vai ter o Sevilla. E máis telo na cabeza dos futbolistas do que vai ter o Sevilla. Así que creo que sí que o Celta pode chegar moi ben a ese encontro. Estou moi esperanzado de que ese partido se sabou. Antes, cando dicía, ollo que se saen as cousas mal, non nos poñamos... É un pouco por ter esa paciencia. Pero eu sí son optimista de creer que ese primeiro día
porque ese sí que vai ser o día despois, non? O primeiro día de Carballal vai ser ese. Ese sí que vai ser o primeiro día do proxecto Carballal. Su primer examen, ¿no? Sí. E ese primeiro día sí que é importante. Estou convencido de que ese exame vai telo ben estudado. Non teñades dúbida de que iso vai ser así. Estou convencido de que Carballal vai ter ben estudado o exame. Outra cosa é que evidentemente ten o Sevilla diante, que non é normal que o Sevilla estea en descenso. Non é normal que esteamos a xogar agora por ver quen entra ao descenso co Sevilla. Non é normal. Pero é a situación que hai. E o Celta ten que xogar as súas bazas, e creo que as ten. E sobre todo esta que te estou a dicir, que ten 3 xogadores sancionados, que ten 10 futbolistas no Fundial, que Sampaoli, aínda que seguro que lle van a asinar xogadores neste tempo, pero Sampaoli non vai ter os mesmos recursos que vai ter Carballal para preparar este partido. Venlle ben ao Celta este parón, Víctor, ou pensas que os xogadores probablemente quererían xa xogar mañá, non? Sí, no, pero neste caso veñe moi ben. Veñe moi ben. Porque era necesario para o novo adestrador. Para min foi moi arriscado cambiar de adestrador antes do parón, porque ese chega a perder en Vallecas, que podía suceder. Pois chegas a este parón co equipo en descenso, coa sensación de o cambio non foi bo, para que cambiamos, por que tomamos esta decisión? Iso era moi malo para Carballal, e era injusto con Carballal tomar esa decisión así, tan rápida, pero bueno, o club entendeu que con Coudet isto era imposible, que se iban perder esos 2 partidos, que non iba a haber un troco, e por iso toma a decisión de que hai que facelo xa. Bueno, por sorte, con ese puntiño de Vallecas chegou para que o equipo non está descenso. Creo que anímicamente é importante ver o equipo non metido aí, na zona de descenso, é saber que, bueno, que se preparas ben as cousas, que se faz ben as cousas nese primeiro partido do que eu digo, ese é o primeiro partido de la Carballal realmente, que se o faz ben, bueno, pues seguramente, se estou convencido de que todos imos a tratar a ter un optimismo brutal. Tamén é certo que antes hai un partido de Copa. Imos ver que pasa nese partido de Copa, porque tamén é certo que ese partido de Copa pode condicionar a nosa imaxe, ¿no? Pero ese partido de Copa, para él tamén hai tempo, porque estamos falando que ese partido de Copa queda máis dun mes, ¿no? ¿Te atreves con una porra, que siempre hacemos el momento de porra, Víctor, con una porra para el Sevilla, para el Celta Sevilla, o lo ves muy lejano? Bueno, sí, atrévome, veña. Vou dicir un 2-1 para o Celta. Antón? Pues, bueno, Fernando, ti sabes que o meu el resultado típico favorito aquí na porra é o 1-1, pero neste caso vou dicir 2-2. Pois estabas lendo a mente, eu vou dicir un 0. Veña, vou ser un pouco optimista. Pero para o Celta, entón. Para o Celta, claro. Xa está contaxiado, Fer. Xa está contaxiado. Xa cambiou de opinión. Agora xa, vendo a miña reflexión, entendeu que sí, que hai que ser optimista. Está moito máis pesimista do que normalmente está, pero chegaches ti, Víctor, e creo que cambiou. Es que, ao final, é ver as cosas en positivo, non? Tratar de velas en positivo, creo que esa actitude que deberíamos ter todos co Celta a partir de agora, porque xa digo, xa levamos demasiados paus nos últimos anos, e despois de ver un momento parecía que saíamos do túnel con Coudet, voltamos outra vez a esta sensación de preocupación, diría, ¿no? De preocupación, sobre todo, porque o equipo evidentemente dá motivos para estar preocupado. Pues Víctor López, periodista de la Radio Galega, encantadísimos de que hayas encontrado un huequito para nuestro programa. De verdad que ha sido un placer compartir este rato contigo. Te dejamos ya con tus quehaceres en la Radio Galega, donde te seguimos siempre. Y ya lo digo, un placer, un fuerte abrazo y seguimos en contacto. De acuerdo. Sí, un placer foi meu. Un saúdo, Fer, e un saúdo, Antón. Para mí foi un verdadeiro placer tamén porque levaba moito tempo seguindo a Víctor e, bueno, pois falar con él é verdadeiramente maravilloso. Abrimos os micrófonos do Bar Celeste para cando queiras voltar, Víctor. Dende logo, será sempre ben recibido. Muy bien, una aperta. Y hacemos el cántico final, el cántico que ya nos hacen balaídos, pero se hacía antiguamente cuando éramos pues más jóvenes, ¿vale? Antón, como siempre, el Berro Celeste y Víctor también, como siempre o de siempre. ¡A la Celta!